O Euromillones deixa pegada en Boiro cun premio d'1 millón de euros. O boleto premiado vendeuse na administración número 2, que é a primeira vez que entrega unha recompensa desta entidade. A sorte púxose de cara no Barbanza e Boiro vende celebrar un gran premio. A administración número 2 boirense dispensou a papeleta gañadora do sorteo del millón realizado onte martes, polo que a persoa afortunada vende gañar 1 millón de euros, xa que o código vencedor é o VPV 65531. Nova que na administración foi recibida con moita ledicia. Pois estamos contentísimos, cando nos enteramos estamos contentísimos, 1 millón de euros no Euromillón, é a primeira vez que toca nesta administración o millón, estamos moi contentos. Non sabedes Non sabemos a quen foi, pero desexámoslle moita sorte e que o disfrute con salud. Este 2025 está a deixar moi boas novas na administración, xa que ao longo do ano foron caendo diferentes premios. Unha satisfacción, sí, además é unha satisfacción, bueno, para mí, polo menos, eu traballo aquí e encántame dar os premios, lógicamente. Tuvemos 160.000 euros no mes de febrero, e, bueno, despois hai algúns así de 2.000 e eso tamén ao largo do ano, pero, bueno, este é o maior, 1 millón de euros, e agora estamos esperando que en Nadal démolo gordo tamén. Esperanza que manteñe moi viva, ao igual que a xente que esta mañá visitou máis a administración, polo que agarda que con este novo golpe de sorte haxa máis vendas da lotería de Nadal. Cierto, sí. Pois que se acerquen todos a Boiro, que estamos en racha.